Ola a todos, boas tardes, son Juanma e hoxe dende Aguilares vamos vos a presentar unha nova propiedade que vai estar disponible á venda. Trátase dun piso que está situado na última planta, por tanto, un ático. Un piso que vamos a redefinir. Por que? Porque é un piso resultado de unir dúas vivendas. Estamos principalmente, o importante, na zona do Con, que a praia a 100 metros, e este piso, ao ser a última planta, podíamos chamarlle un ático, goza dunhas tremendas vistas. Podemos dicir que estamos nunha propiedade realmente espectacular. O piso caracterízase principalmente por todos os seus ocos, verter cara esta terraza corrida. Esta terraza corrida de gran amplitude debido ao seu ancho, xa que ten máis de 2 metros de ancho, é unha terraza que bordea toda a vivenda. Fundamental situación, estamos a 100 metros da praia do Con, como decíamos, e temos unhas vistas privilexiadas. Ría en toda a súa longitude, Vigo na zona do sur, e máis cara ao sureste, a Bocana meténdose casi ata a Ponta de Rande, que podemos vislumbrar alá ao fondo. Orientación sur-sureste, sol nacente pola mañán, e dándolle xa dende a primeira hora da mañán nesta terraza. Vamos a ir explicando a vivenda conectando os ocos interiores ca parte exterior da terraza, xa que esta vivenda realmente o seu carácter é a vinculación e o uso do interior co exterior. A vivenda conta con dúas entradas, unha entrada que podemos denominar a principal, a que accedemos directamente ao gran espacio principal desta vivenda, que é o salón comedor, que ademais está unido cara a cociña. Temos unha zona máis privada, zona de despacho, unha zona de lectura e unha zona de biblioteca. Esta zona de salón conta con un armario encaixado onde se dispoñen varias neveiras. Desde esta zona principal damos paso tamén á cociña, unha cociña onde se incorpora o comedor para 8 comensais desta gran mesa de madeira. A cociña é unha cociña de concepto americano, frigorífico doble con dispensador de xeo, lavalouzas, vitro de gran tamaño. E a través da zona do comedor accedemos a través de dúas portas balconeiras, unha esquerda e outra dereita, á terraza, donde vamos a topar outra zona pensada independentemente como zona de comedor exterior. Desde esta peza principal que conforma a zona de día, a zona de estar e zona de cociña, pasamos no lado dereito por un corredor atopándonos coa segunda entrada da vivenda. Nesta segunda entrada disponse un armario encaixado e un pasillo que verte as dúas primeiras estancias de noite, os dous primeiros dormitorios. O dormitorio principal, que ten baño propio, vestidor e a súa propia saída a través da súa porta balconeira cara á terraza. Nesta parte hai o segundo dormitorio, un dormitorio de gran tamaño con dúas saídas á terraza e tamén con armario encaixado. E retomando a peza principal de distribución, esa zona de día, xusto na entrada principal atopámonos un aseo de dúas pezas, inodoro e lavabo. Partindo deste baño atopamos o segundo corredor, na segunda zona de noite, con armario encaixado e que reparte o terceiro e cuarto dormitorio. O terceiro dormitorio tamén de gran tamaño, ao igual que o segundo dormitorio, con dúas portas balconeiras e armarios encaixados. E ao fondo do corredor
o cuarto dormitorio con porta-balconeira e tamén con vestidor privado. Neste segundo corredor atopamos o tercer baño completo, baño xeral, e un cuarto de traballo, un cuarto de limpeza na propia vivenda, donde se van a atopar as instalacións, termoeléctrico para agua quente, donde se vai a atopar unha pila para lavar, unha lavadora, a secadora e tamén a máquina da centralización, da aspiración centralizada, xa que a vivenda conta con aspiración centralizada. Veíase na parte da cociña a barredera na parte inferior do zócalo. Está rematada con materiales de gran calidade, tanto na cociña, nos baños, como no chan con madeira maciza. Decir que interiormente está climatizada a través dun sistema de frío-calor que aporta calefacción no inverno e aire acondicionado no verán. A vivenda conta ademais con 2 trasteros de gran tamaño, unha plaza de garaxe na planta baixa para 4 coches, sí, unha plaza de garaxe para 4 coches. Así que xa sabedes, os interesados nunha vivenda destas características, interior perfecto, terraza espectacular e vistas impresionantes, nos podedes consultar a través da nosa página web www.lares.gal, polo noso teléfono ou na nosa oficina. Esperamos as vosas consultas e que a vivenda sea do voso gusto. Vémonos. Deica.